Os xogadores do Deportivo saturaron de balóns a portería de Molina, a quen Jukić sorprendeu adiantado no minuto 7. Jukić, do que a súa muller di que só consigue goles de bela factura, colocoulle as o balón e desde uns 54 metros lograba un dos goles máis bonitos da Liga.